Rabella. Foi o primeiro ensanche de Vilagarcía, no último cuarto do século XIX, cando o porto foi declarado de interese xeral. A finais do século XIX, Francisco Rabella recuperará o dereito deste solar, de besa frondosa e espaciosa. Arredor deste prado construíron casas de labregos. A Casa Consistorial é un exemplo da arquitectura ecléctica de finais do século XIX. É parecida á de Pontevedra. O arquitecto fixo de Pontevedra e o fillo de Vilagarcía, inspiradas no hotel de París. Nun principio, conexión co xardín, despois fixeron a estrada. As árbores son do 1900. O contrapunto era o Salón Barités. Ai, de Manuel Curros Enrique. Como foi? Eu topábame fora cando as negras vixigas lle deron. Polo aramio, súa nai avisoume, e eu vinme correndo. Coitadiño, sentindo meus pasos, revolveu cara a min os seus ollos. Non me viu e chorou. Ai, xa os tiña ceguiños de todo. Non me acordo que tempo me estiven sobre o verte de donde cruzado. Solo sei que Pepín comeu menos sin vida nos brazos. Volvoreto de aliñas douradas, que te pousas no berce baleiro. Pois por el me preguntas, xa sabes que foi do meu neno. Volvoreta de aliñas douradas que te pousas no berce baleiro. Alameda. Paseo de moda aos días festivos. Entre 1870 e 1936, ingleses, alemáns, franceses visitaron o porto, 40.000 homes. En 1836, os veciños plantáronse en asamblea para impedir que o propietario dunha casa pudese pechar cun muro o terreo que tiña mirando ao mar. Baldosa é unha das que máis veces cambiou de nome. Primeiro, a Plaza da Verdura. Foi a plaza de hortalizas, froitas e pan ata o primeiro terzo do século XX. Nos anos 70 pasou a chamarse Baldosa, porque Chan era de pequenas baldosas. Rúa da Mariña é a parte central da antiga e a longa. Durante moitos anos foi coñecida como a Praia, porque iso era. En 1896 foi cando se decidiu facer un recheo ao longo do areal, Hotel Casablanca.